A subdelegada do Goberno na Coruña, María Rivas, foi recibida ás portas da Casa Consistorial polo alcalde Julián Bustelo, así como tamén por outros membros do equipo de goberno. A visita tiña unha dobre finalidade. Por unha banda, presidir xunto co rexedor a Xunta Local de Seguridade, un trámite habitual previo ao inicio das festas da Guadalupe, de cara a organizar o dispositivo de seguridade para eses días, debido á masiva afluencia de visitantes. A outra das razóns tiña que ver coa posta en valor de diversos investimentos levados a cabo nos últimos anos no municipio, con cargo ao plan de recuperación do Goberno Central, como é o caso das axudas para o reforzo da banda ancha, diversas accións en materia do Pacto de Estado de Violencia de Xénero ou actuacións de mellora da eficiencia enerxética, entre outras. Pois esa demostración, non, de que os fondos de recuperación están chegando pois bueno, a cada recuncho da provincia e polo tanto pois chegan a Rianxo, chegan tamén pois en forma de eficiencia enerxética, pois no, pois con ese plan que permitiu pois o cambio de todas as luminarias do concello cun aforro importantísimo que logo permite ao concello invertir esos fondos, bueno, pois noutras necesidades do propio concello e polo tanto, bueno, pois que seguimos traballando para mellorar a calidade de vida da cidadanía. A delegada tamén destacou o programa de impulso á rehabilitación de edificios públicos, o que se acolleu tamén o Concello e que permitirá a recuperación do Pazo do Martelo, cunha axuda dotada de preto d'1 millón de euros. Para nós nos parece que é unha oportunidade e que reflexa un pouco ese espírito dos fondos de recuperación, non? De invertir, bueno, pois para recuperar ese patrimonio que temos e de novo poñelo ao servicio da cidadanía e que se poda disfrutar. Darnos a oportunidade de impulsar proxectos moi novidosos e proxectos que teñen efectivamente como obxectivo recuperar patrimonio histórico, recuperarlo ademais dende o punto de vista da eficiencia enerxética, porque bueno, permitirá que o edificio do Pazo do Martelo pois teña outras condicións moi distintas ás actuais. María Rivas aproveitou a súa visita a Rianxo para poñer en valor tamén outras axudas realizadas polo Estado na comarca do Barbanza, que se achegan aos 35 millóns de euros, dirixidas a diferentes accións para crear un turismo máis sostible e moderno e impulsar a digitalización do sector, do que saíu beneficiada a Mancomunidade de Municipios Barbanza-Arousa.